Bueno, moitas gracias pola vosa presencia. Vamos a iniciar a presentación da revista UME número 14. De verdade que estamos moi agradecidos coa vosa asistencia a este acto e é o que nos anima aos membros da asociación a seguir traballando para conseguir facer unha publicación como esta, o número 14, e a realizar materialmente o premio de investigación. Escoítase ben? Vale. Constitúe para min unha gran satisfacción e unha honra presentarvos esta publicación que está feito por unha entidade sin ánimo de lucro como é UME, é unha asociación pequena, radicada nun concello como é As Pontes, que tamén é un concello pequeno, e estamos moi orgullosos da traxectoria da asociación e da traxectoria da revista, que se ten convertido nos seus 14 números nun referente cultural na comarca e así apreciado por moitos investigadores, profesores universitarios e especialistas en historia. A revista e o premio contribúen a escribir o que se denomina historia local, e temos que decir que a historia local é imprescindible para poder coñecer o noso pasado, reafirmar a nosa identidade e chegar a construir a historia regional e a historia nacional. É impensable facer historia nacional ou historia xeral sin facer fondas investigacións sobre o devir histórico de localidades e colectividades concretas. Por iso a historia local é máis necesaria que nunca. Coa revista pretendemos tamén abrir unha ventá a xente nova que moitas veces é descoñecedora do seu pasado e nos gusta que cando a revista chegue ás casas non só quede nas mans das persoas maiores que moitas veces acudan a este acto, sino que sexa utilizado pola xente nova para que aprendan a coñecer o seu pasado e saber as historias dos seus pais, dos seus avós e dos seus antepasados. A revista, cando naceu, tiña como obxectivo facer investigacións de historia local, pero soupo ao longo do tempo abrirse a outras disciplinas como a historia da arte, a arquitectura, a etnografía, a historia da música, a xeografía, e soupo acoller todas esas disciplinas para facer unha revista de carácter multidisciplinar e que non só estivera enfocada ao mundo da historia. A historia, ninguén dubida a función social que ten. A historia ten como obxectivo estudiar e interpretar o noso pasado, que é o que nos axuda a entender o presente e ao mesmo tempo poder deseñar un futuro mellor. E esa función social que ten a historia está máis que nunca agora presente e de actualidade, porque, por exemplo, nos axuda a entender os acontecementos históricos que se están producindo. Por exemplo, a invasión de Ucraína por parte do goberno ruso. O sea, nas últimas semanas eu me dediquei a estudiar e a ler artigos de prensa de políticos, politólogos, sociólogos, xornalistas e incluso historiadores, e unha das razóns e as que mellor explicaban a orixe do conflito eran digamos, o estudio da historia e o devir histórico de Rusia, da República de Ucraína e da Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas e todos os acontecementos históricos que houve no século XX que deviñeron nesta invasión, que non é justificable, pero si acudimos á historia podemos entender moitas veces os razonamentos que teñen cada un dos líderes políticos. A revista cumple en si mesma, tanto a revista como o premio, varios obxectivos. Un primeiro obxectivo é o de investigar a nosa historia para procurar reafirmar a nosa identidade e saber valorar o noso, o que pertenece á nosa localidade. Outra, ese obxectivo se ve cumplido, entre outras cousas, porque estamos asistindo nas últimas décadas a un proceso de globalización cultural e económica que fai máis necesario que nunca reafirmar a nosa identidade para coñecer o noso e valorar o noso, e esa reafirmación da identidade local
permite explotar unhas posibilidades económicas, turísticas, que sin o coñecemento do noso pasado pois sería imposible. Outra das funcións que ten a revista é a de integrar a colectividades de outras nacionalidades que poden vir a España ou neste caso ás Pontes. Lendo a revista saben entender como é a nosa forma de ser, cal é o noso pasado, e esa lectura pode permitirse coñecernos mellor e que a súa integración na localidade de acollemento pois sexa de forma satisfactoria. E por último, outra función que ten a revista é a de coñecer, inventariar e axudar a preservar o patrimonio histórico-artístico das Pontes e da comarca. Sin o coñecemento hai esquecemento e sin o esquecemento hai destrucción. Entonces, con todos os artigos que aparecen na revista que realicen inventario de patrimonio cultural, patrimonio industrial ou patrimonio etnográfico, etc., pois ese coñecemento nos axuda a valorar o que temos, a saber o que temos, saber onde está, e esa sabedoría e esa conservación, pois ao final o que permite é a promoción dese patrimonio e que non desapareza nun futuro. Reiteramos, como todos os anos, o agradecemento aos investigadores e animámolos a que sigan entregándonos os seus traballos para que formen parte da publicación. E con isto paso ao apartado de agradecementos, que penso comenzar polo agradecemento aos autores que colaboraron nesta revista ou noutras revistas. Sin a súa axuda e o seu traballo desinteresado sería imposible ter unha revista desta calidade. Estamos moi agradecidos da súa contribución. Outra contribución que debemos agradecer en concreto nesta revista é a participación de dous xoves ponteses que son estudiantes de Belas Artes, son Miguel Ledo Roca e Cristina Souto Pita, que nos achegaron distintas obras pictóricas para ilustrar as portadas dos distintos artigos que aparecen nesa revista. Unhas obras de unha estética preciosa e maravillosa. Espero que vos guste. Outro agradecemento o teño que facer, como sempre, aos meus compañeiros de UME. Sin a súa colaboración para a organización deste acto, para a realización da revista e para a realización do resto das actividades que realiza a asociación dentro a recuperación da memoria histórica oral ou a recuperación do patrimonio documental deste municipio, sería impensable sin a súa participación a consecución desos obxectivos. Entonces, dende aquí transmitolle as miñas sinceiras agradecementos. Quero tamén agradecerlle en especial a miña irmá Marisol, que é autora desta maquetación e da maquetación do resto das revistas. Quero facerlle un agradecemento especial. Un agradecemento especial porque o traballo de maquetación é un traballo moi arduo, moi duro e que require moitas horas. E a consecución do éxito en canto á publicación é polo traballo dos autores, pero tamén polo traballo da maquetadora. E o éxito e a calidade da maquetación se consigue neste caso por 4 factores que están conxugando para que sexa un éxito. Un primeiro factor é as horas de traballo que dedica a miña irmá desde que lle entregan os traballos e as relacións que ten cos autores para facer a maquetación dos textos das revistas. Un segundo factor que é a súa contribución para o arreglo das fotografías, a búsqueda de fotografías que algunhas non entregan os autores, pero que ela incorpora do seu arquivo particular ou do arquivo de UME, e o arreglo desas fotografías, deses planos e desa cartografía e mapas que axudan a ilustrar mellor os traballos e que sexan máis accesibles. Outro factor que influye no éxito desta maquetación son as horas que pasa a miña irmá relacionándose cos autores, porque os autores entregan os seus traballos en bruto, despois hai que facer as correccións nas que intervén Pilar Nieves Cabaleiro, a que lle estamos tamén inmensamente agradecido. E outro factor que contribuye ao éxito desta maquetación é a especial sensibilidade estética e artística que ten a miña irmá para facer un traballo correcto
pero ao mesmo tempo un traballo que sexa, digamos, perfectamente libre, agradable á vista e, como di ela, que tanto os textos como as fotografías respiren dentro das páxinas. Todos esos factores contribuyen ao éxito da maquetación e, en definitiva, ao éxito da publicación. Por eso, quero desde aquí transmitirlle de novo o meu agradecemento pola súa participación nesta revista. Outro agradecemento é tamén aos profesionais que interveñen no xurado para valorar os premios de investigación. Sin a súa colaboradora desinteresada facendo a avaliación dos traballos, sería impensable facer unha cualificación ordeada e xusta dos traballos, e para eles tamén vai o meu agradecemento. Son Silvia Blanco Agueira, Bernardo Penabade e Esperanza Piñeiro San Miguel. E, por último, outro agradecemento xa no plano institucional ao Concello das Pontes e á Diputación da Coruña. Ao Concello das Pontes polo patrocinio económico que fai a asociación que nos permite outorgar o premio de investigación, e a Diputación da Coruña por poñer a disposición da asociación a imprenta provincial, que é unha das mellores imprentas da provincia, e gracias a ela salen esta revista con unha impresión perfecta, con unha calidade na impresión das fotografías que é impensable atopala ao mellor nunha imprenta privada a que poidamos acudir na comarca. E ese agradecemento é especial e teño que decir que o que amosa é a sensibilidade que ten tanto o Concello das Pontes, aquí representado por dous concelleiros, como a sensibilidade que ten a Diputación por valorar a historia local e a recuperación do noso pasado. Pero ao mesmo tempo que transmito ese agradecemento, pois quero reiterarlle algunhas peticións que lle temos feito en algunhas reunións que temos mantido na Casa Consistorial, e entre elas reitero a solicitude de aumentar o apoio económico que necesita a asociación para facer traballos desta calidade. Sin un incremento do apoio económico é impensable que os investigadores dediquen o seu tempo para entregarnos os seus traballos para formar parte do premio de investigación e que formen parte finalmente da revista. E ese apoio económico tamén é necesario para fazer outras actividades que realice a asociación de recuperación da memoria histórica oral e de recuperación da documentación que existe no Concello das Pontes. Entonces, necesitamos máis que nunca agora maior apoio económico, e por eso quero transmitirlles esta solicitude ahora en público, que espero que sexan sensibles a ela e que faigan caso. E outra solicitude que tamén faigo desde a asociación é que nos gustaría que o Concello contara máis coa asociación e coa sociedade civil, e a sociedade civil aquí está representada no plano cultural pola Asociación UME. Entonces, nos gustaría que o Concello das Pontes contara máis coa Asociación UME para o diseño de políticas culturais e de conservación do patrimonio de cara a unha mellor xestión dos recursos públicos e a conseguir produtos tan excepcionais como é esta revista. En última instancia, quero agradecer de novo aos lectores, que sodes os que finalmente facedes que o noso traballo chegue a bon porto, e sin a vosa lectura, sin os vosos comentarios, pois non tería significado nin sentido editar esta revista. E nada máis, moitas gracias, vou darlle paso aos autores para que falen dos seus artigos, e reitero o agradecemento pola vosa presencia aquí. Entonces, vou a dar paso por orden de artigos á primeira autora, que é Alberta Lorenzo, e nos vai a falar do seu artigo. Alberta. Había que darle con ganas. Hola, boas tardes a todos. Grazas a Manuel
gracias á asociación e gracias a vos por vir. Xa é o segundo ano, porque o ano pasado viña a presentar o artigo como premiada, e este ano acompaño vos outra vez para recordarvos de que iba o traballo. Titúlase, como dixo Manuel, é o primeiro da revista do tomo, A evolución do espazo arquitectónico nas escolas de emigración no Concello das Pontes. Dito así, sona moi largo, pero refresco vos a memoria. Partía da idea que dicía Nelson Mandela de que a educación é a arma máis poderosa que podemos usar para cambiar o mundo. E falar de armas agora, non sei se é a palabra máis adecuada, pero sí que está ben tirado, volvo a xogar coas palabras, e ben traído polo feito de que a educación non mata, ao contrario, salva, e salva moitas vidas. E así o pensaban os emigrantes desde o outro lado do océano, cando se decidiron de maneira individual ou de maneira conxunta en base ás sociedades, esas remesas, esos pouquiños aforros que iban xuntando e los mandando pouco a pouco. Nesas sociedades que vos digo que iban uníndose para mandar eses cartos, había un tipo de sociedade que era sociedades de instrucción, que era precisamente para mellorar a educación aquí e montar escolas. Non estaban conformes co que había. E non estaban conformes porque eran conscientes das fallas que había no sistema e do mal gestionado que estaba todo, do mal nivel que había, entonces había que poñer remedio. E unha desas asociacións culturais, desas sociedades de instrucción, foi a Sociedade de Instrucción Naturales del Ayuntamiento de Puentes. E fundouse con 25 emigrantes daqui do Concello, na Habana, o 28 de xaneiro de 1912. Entón, nos primeiros anos de funcionamento, o que decidiron foi aforrar para comprar os terreos de tal maneira que puderan asegurar que cada parroquia tuvera a súa escola. Finalmente, só se construíron o Grupo Escolar das Pontes, aquí no centro, a Escola de Somede, de Deveso, do Freixo e da Barosa, que finalmente foi derrubada. Estas escolas, como sabedes, funcionaron durante décadas como escolas, pero chegou un momento que ese uso xa non era necesario. O que reclamaba a sociedade era un lugar donde reunirse. Entonces, de ter unha escola para pequenos, ou un lugar de encontro, de diversión, de cultura para todos. Isto fixo que ese esquema ríxido que había de a planta baixa de aulas e arriba, polo general, e arriba divisións para unhas vivendas de mestros ou de mestras, iso sería sobre todo nas escolas máis pequenas. No Grupo das Pontes xa se ve que é outra tipoloxía. Pois fixo que se amoldase as novas necesidades. Pois eu o que fago no artigo é ver toda esa evolución e demostrar como esas escolas que se construíron para o pobo siguen sendo para o pobo. Entón, hai que seguir cuidándoas e disfrutándoas. Espero que vos guste a lectura do artigo e xa non digo máis. Non sei se pode subir José Manuel Yáñez para falarnos do seu artigo. Boa tarde a todos. En primeiro lugar, quería agradecer a revista UME a magnífica, a invitación e a magnífica edición da revista que vai collendo cada ano máis forza e, desde logo, pasa a ser un referente nas edicións de estudios locais da comarca e eu creo que da provincia, sen dúbida. Quixera empezar tamén felicitando a compañera Alberta, que fixe un traballo magnífico, xa expuxo un pouco a idea agora e realmente non dudamos que era merecedora do premio e a nosa felicitación desde logo por o magnífico traballo. Ben, quixera expoñer un pouco, en primeiro lugar, os agradecementos que, como dixo Manolo, en este caso
son moi importantes. O traballo está feito con dous queridos compañeiros, Silvia Monzo e Diego Veiga, que fixeron un traballo encomiable, pero que entre os tres tratamos de, bueno, darlle unha certa categoría que se merecía para donde iba a ser presentado, que era para o Premio UME. Pero nada desto sería posible sin, non me cansarei de repetilo, sin a axuda de un amigo como Toñito Castro, que, bueno, foi o cicerone do traballo en canto a localización, axuda e ánimo que nos dou para este traballo cando expuxemos un pouco cal era a nosa idea e tiñamos necesidade de contar con alguén que coñecera ben o territorio para orientarnos na pescuda e na localización de, bueno, dos elementos que íbamos a estudiar precisamente. Capelas, ermidas e santuarios, arte religiosa en lugares de devoción popular no Concello das Pontes. Por que a elección destes elementos de estudio? Dímonos conta, tiñamos varias posibilidades de estudio, xa non era o primeiro que facía eu personalmente aquí para a revista, de estudiar elementos patrimoniais que, como dixo Manolo, corren a veces perigo de desaparecer, pero interesounos precisamente este tipo de edificacións por moitas razóns. Primeiro, polo perigo en que están tanto as edificacións desde o punto de vista arquitectónico e constructivo, mesmo tamén como os elementos que integran a ornamentación, a imaxinería e todos os elementos que participan dos ritos religiosos que teñen estas capelas, santuarios e ermidas. Ben, unha vez que pensamos no traballo, tiñamos en principio que facer un traballo de gabinete previo de identificación de todas esas capelas. Non queríamos quedarnos solo nas capelas existentes, sino tamén nas desaparecidas, e non tiñamos unha referencia clara. Había algúns traballos, algúns do profesor Breixo moi ben tratados tamén, como non de outros traballos do que foi párroco aquí en As Pontes tamén, don Enrique, pero de forma moi sectorial. Nos queríamos facer algo máis adiantado, que sería tamén facer levantamento de todos os planos, planimetrías, alzados, plantas, seccións e demais de todos estes edificios, para ter documentado a planimetría e a historia destas edificacións. Ben, partimos dun traballo previo, dun análise de gabinete, de reparto de traballo, e despois dun traballo de campo moi exhaustivo que levou, bueno, certo tempo, pero que gracias a, outra vez máis, ao traballo de Toñito Castro, a realidad foi unha ledicia vir aquí a traballar en diferentes sesións. Como abordamos o traballo? Como dixen, fomos parroquia a parroquia identificando todas estas capelas, santuarios e ermidas, levantando os planos, medindo in situ, facendo reportaxes fotográficos, analizando as patoloxías que teñen estas diferentes edificacións, desde as moi ben conservadas, como pode ser a Capela do Carmen, aquí no centro da vila, a outras que xa están en perigo de desaparecer ou parcialmente desaparecidas, ou que incluso están servindo algunha de corte de cabalos salvaxes para guarecerse as bestas. A partir de aí, unha vez levantados os planos, medidos, analizados os materiais, as tipoloxías, a súa historia, a evolución, quen foi o promotor da obra, a veces empadroados, como analizou moi ben Carlos Breixo, outras, pois, ermidas surxidas pola devoción popular dos lugareños, outras por diferentes motivacións. O que fixemos foi analizar tamén toda a imaxinería que ten o interior da iglesia, os seus altares, todo o que é mobiliario, elementos propios da liturxia, e, bueno, a facer unha descripción artística de todos esos elementos.
Foron 22 capelas e santuarios analizados, algunha delas desaparecida, e vou rematar xa. Non quixera, eu comprendo que Manolo, por ser irmán de Marisol, non pode eloxiala todo o que debera, pero sí que quixera decir que quedouse corto na amabilidade, na profesionalidade de Marisol en canto non só a maquetación, sino que teño que dicir que en este traballo precisamente incluso permitiuse, evidentemente, coa nosa non só agradecemento, sino un eloxio, de aportar unha documentación dun elemento que ela tiña ben localizado, dunha das capelas desaparecidas pola mina, precisamente, e que ela, na súa profesión e no seu traballo, tiña unha documentación que, desde logo, veu moi ben tamén para profundizar e ampliar a información que tiñamos desta capela. E nada máis, o meu agradecemento a UME unha vez máis, a felicitación a todos os compañeiros que publicaxedes artigos na revista, porque son dunha calidade extraordinaria. Moitas gracias. Damos paso a Javier Barcón, que nos fale sobre o seu traballo sobre a Igrexa do Poboado das Veigas. Javier. Vale. Bueno, buenas noches a todos. Y nada, comentaros que mi trabajo es un trabajo que siempre tuve curiosidad por la Iglesia de Poblado. Entonces, cuando empecé a pensar en el trabajo, empecé a analizar la Iglesia desde fuera, porque por desgracia está ahora siempre cerrada. Y miré la revista UME, si había otros trabajos, para que fuera, porque tienen que ser únicos y que no se copien. Había un trabajo de Silvia Blanco, muy interesante, pero entonces le di una vuelta. Dije, siempre vemos, y se habla del misterio de las catedrales góticas, y dije, voy a dar un misterio, a ver si la iconografía, a ver qué nos dice esa iglesia, la simbología. Entonces, el verano pasado estaban haciendo allí unas obras y fue cuando entré. Dije, voy a entrar a ver qué se puede sacar de ahí. Y efectivamente empecé a descubrir cosas interesantes. Entonces mi trabajo es, pues intento llevar un paseo por lo que es la iglesia del Poblado, empezando por el presbiterio, todas las galerías, toda la iconografía, todas las letras que hay, lo que significa cada símbolo que hay. Aparte es una iglesia muy curiosa, porque no tiene un retablo como tal lo conocemos, pero sí tiene una virgen allí impresionante, que ella sola llena la iglesia. La que no conozca, os aconsejo. Y fue cuando vi allí en la firma, en el manto, comendador. Entonces seguí buscando la vida de este hombre, y al final tenemos aquí en Aspontes una obra de un imaginero extremeño que estudió en Sevilla y que tiene cantidad de tallas que procesionan en Salamanca, en Zamora, en Murcia, y está siempre cerrado. Es que da pena tener eso. Entonces, lo que decía Manuel, que esto es memoria nuestra y que no se olvide, y que tenemos ahí algo que por desgracia está cerrado. Entonces, mi trabajo es eso, es una excursión explicando las vidrieras que hay, los colores, qué significa cada color. Y aparte es una iglesia muy relacionada con el Evangelio de San Juan. Me lo tuve que leer, os lo recomiendo, ¿eh? Una pasada. Y nada, y es eso. Espero que os guste y nada. Y también yo acabo rápido. Gracias. Pois o cuarto traballo que aparece na revista é a autora Susana Cendán Cabeiro e leva por título Castelao, autorrepresentación e mito. Neste traballo, como Susana hoxe non pode estar, pois propón unha aproximación á figura de Castelao dende un punto de vista iconográfico, analizando a súa apariencia formal nunha serie de autocaricaturas e o significado que adquiren determinados símbolos que caracterizaron a súa imaxe. Recomendo vos a súa lectura porque é moi fermoso este traballo. E hai outro traballo, o quinto traballo é de Nieves Seijo, unha compañeira de UME que tampouco pode estar hoxe por aquí, e que leva por título As escolas de Sande, na Capela, o labor pedagóxico de dona Asunción Vidal Díaz. Neste traballo, Nieves amosa a historia da Escola Unitaria de Filgueiras situada en Sande, na Capela,
e ao traballo que nesa escola levou a cabo tanto os alumnos como a mestra dona Asunción Vidal Díaz, que deixou unha fonda pegada no seu alumnado. O seguinte traballo que aparece na revista é de un colaborador habitual da publicación, que é o Vídeo García, que non sei se está entre o público. O vídeo, estás por aí? Non. Sí. Non queres subir a falar do teu traballo? Oxe non. Bueno, pois o traballo do vídeo tamén, como sempre, fai un repaso na historia da música e leva por título Sons da Terra. E finalmente o último traballo pertenece a José Carlos Breixo, e vos deixo con el para que vos fale do seu traballo. Moitas gracias, presidente. Bueno, aunque hai pouco tempo, quero dedicarlle parte do meu tempo aos agradecimentos que ano tras ano teño que verter cada vez que venir aquí. A acollida que recibo, estreitar as más de Toito Castro, Pina, que non está, Sol, Nieves, que tampouco está, e, bueno, levo aquí vindo desde fai uns anos. E ese agradecimento por ese traballo, por maquetar, por facer todo o que facer, pues, evidentemente, hai que decírlo en público, porque os que colaboramos con isto temos uns prazos, evidentemente. O meu estendo sempre, un paso 90 minutos, os 120, e despois ainda necesito unha segunda prórroga. Moitísimas gracias por iso, vos son esos que tedes a responsabilidade de votar isto para que saia a rúa. Este ano, ademais, o ano pasado saiu que no mes de xuño, un certo retraso, este ano veu antes. Bueno, decir o seguinte, o artigo do que me ocupei nesta ocasión leva por título Documentos para a historia das pontes, testamentos, fundacións e cartas de dote, costumes de varias familias das terras da xurisdición da Vila das Pontes de García Rodríguez nos séculos XVI ou XIX. Recolle, polo tanto, 3 séculos ubicados no que coñecemos como Antigo Réxime. E centreime para continuar con algún dos traballos que iniciei no ano 2011, que foi a casa dos Vidal de Solloso no lugar dese nome, pois centreime, ademais, nunha serie de lugares do Freixo, tratando de describir as costumes do século XVI, por exemplo, de como se establecían os matrimonios e por qué, o valor que tiña a terra, o valor que tiñan as prendas que se achegaban nas cartas de dote, utilizando, como xa fixen moitas veces, documentos que teño, como poden ser esas cartas de dote, como poden ser testamentos, protocolos notariais e outros. E fíxeno da man de varias familias, é dicir, a parte do territorio, con nomes e apelidos, como poden ser os lugares de Vilar Maior, Casa da Bouza, da que xa me ocupei tamén o ano pasado, de Paxón, é dicir, do Polegón, etc. Pois, ademais diso, documentei que familias viviron aí. En algúns casos son familias que hoxe teñen descendentes por aquí, seguramente, e que estuveron suxeitos á terra nun sistema foral que os amarraba necesariamente para poder manterse e vivir e ter unha prole. Hasta que no século XIX, para esa amortización, foron capaces de acceder a esas propiedades. Aí van varios testamentos, por exemplo, dos fundadores retomo o tema de Alonso López Sanjurjo, da Casa de Solloso, retomo tamén o de Don Antonio, que funda a Capela de Concepción, máis aclaro aí determinadas dúbidas, bueno, para mí non eran, evidentemente, que se publicaron noutras fontes e antes, e varias familias que veñen de fora. É dicir, aí hai unha corrente migratoria, como hai en todas as vilas, no século XV, XIV, XVI, e veñen e van. É dicir, familias que veñen de zona de Viveiro, os Cao de Cordido, que veñen da Mariña, os Galdo, os Tía de Galdo, familias de Ortigueira. Trato de explicar o porqué nese ronsel de datos que isto recorda un pouco, salvando as distancias, evidentemente, cun premio Nobel, como é Camilo José Cela, a Colmena. É dicir, eu cando empezo a barallar tantísimos datos de documentos que teño diante de min, para non perderme no contexto, nin perder o contexto, evidentemente hai que fiar fino. Son moitos quebradeiros de cabeza. Tratar de que isto sexa ameno é moi difícil, moitísimo, son consciente diso. Posiblemente moitos dos que, ao mellor, pretendan leelo e coste traballo. A mí pasoume con algunhas obras de moitísima importancia, pasoume con Kafka, pasoume con tal, eu evidentemente non pretendo compararme a eles, pero volvínas a retomar e acabei e leínas. Neste artigo van, xa digo, datos de varias familias ao longo de 3 séculos. O porqué dos cambios da terra, o porqué nas cartas de dote se poñían determinadas prendas, determinados valores, donde a muller,
no momento de ir ao matrimonio, dependendo da súa idade, esa dote tiña que ser maior ou menor, alaxas, é dicir, todo o que podían ter as familias, máis ou menos tomei como mostra o que era a parroquia de San Xoán do Freixo, pero eso, podemos asegurar que o podemos extrapolar ao resto das parroquias pontesas, de Ortigueira, de Viveiro e demais. Era parroquias do antigo bispado de Mondoñedo, onde a religión, evidentemente, estaba presente, Deus ante todo, e logo despois esas costumes que estuveron ao longo dos séculos, que tuveron valor ata que hai unha serie de cambios no XIX, coñecidos de todos, a partir da Constitución de Cádiz e da desamortización de Mendizábal, e como esas propiedades que eran grandes lugares, grandes propiedades, se van vendendo, se van atomizando aos que durante séculos estuveron vivindo desa propiedade, con nomes e apelidos. E esos nomes e esos apelidos son as pontes, agora mismo. En algúns casos, por exemplo, no caso de Paxón, que é un lugar que está aquí un veciño meu de Ortigueira, además veo a Adrede, que é o actual propietario dese lugar, deu apelido, vale? Non solamente o de Paxón, moitos máis. O tratar de ubicalos na cartografía foi cousa de Marisol. Isto é un traballo magnífico, evidentemente, para este rural que se nos está indo das más, que está, eu critico, xo fixo máis veces, a planta indiscriminada de eucaliptos, etc. É dicir, de eucaliptos ou de calquera árbol en sentido, porque hai espazos para todos, non? E claro, en moitos casos estáse perdendo un pouco certo orden con unha riqueza patrimonial que muiños, por exemplo, que xa se falou aquí varias veces, pois non se ven, é dicir, realmente non se ven. E iso, basicamente, un pouquiño así por encima a orixe, o motivo e a razón do meu traballo. No resumo, explico un pouco todo isto e se chegan ao final e tiran co libro cando cheguen aí tampouco é de extrañar. Non obstante, o que se escribe, sobre todo cando son documentos originais do século XVI, XVII, o que fago é transcribilos e comentarios. Verán tamén que hai moitísimas notas a pé de páxina que considerei importantes non imprescindibles, por unha razón. Hai algunhas desas palabras que están nos protocolos de escribanos das Pontes que son do galego antigo e máis que son do castelán. Que ocorre? Explícase tamén aí, non existía aínda isto, que é a gramática da Real Academia, esta é a cuarta edición. Pero claro, no caso da Real Academia Española si a hai a partir do século XVIII, pero antes non. No da galega houve que esperar bastante máis. Vale, entón, explico todo eso botando man dos diccionarios antigos que hai, por exemplo, as edicións do Corominas e de outros documentos anteriores e o estudio de etimoloxía, porque algunhas desas palabras que verán aquí perderonse. E nada máis. Anímense a seguir vindo ano tras ano e ánimo tamén á asociación. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, pois a continuación vamos a facer o acto de entrega dos premios deste ano e vamos a pedirlle para eso que suba ao estrado Silvia Blanco para facer unha pequena introdución dos traballos e vamos chamando tamén aos autores, xa os chama Silvia. Lorena, en representación do Concello, que vai a facer a entrega dos premios, se pode subir. Bueno, boas tardes, non sei se me oi coa mascarilla. É un placer volver a estar aquí nas Pontes. Como membro do xurado da sexta edición dos Premios de Investigación UME, procedo a facer unha breve reseña dos traballos premiados, explicando, ademais, os valores que atopamos neles para ser galardoados. Con data do 27 de decembro de 2021, reuniuse o xurado e acordou otorgar o ACESIT ao traballo presentado por Alberta Lorenzo Aspres, co título A modernidade de Rodolfo Ucha Donate nas vivendas de renda limitada das Pontes de García Rodríguez. Neste traballo se realiza unha investigación sobre as vivendas da cooperativa Virxe da Luz e outras deseñadas polo arquitecto ferrolán Rodolfo Ucha Donate. O xurado valorou a correcta metodoloxía do traballo e a selección dun importante arquitecto do século XX como materia de estudio. Damoslle o galardón entón. Sí, se pode subir Lorenzo, Alberta.
Vale, decir, bueno. Hola outra vez. Voume queixar, ahora voume queixar. Porque eu trouxen a chuleta contando co PowerPoint. Bueno, digo por Silvia que me comprenderá, e ao mellor hai máis xente na sala, as arquitectas e os arquitectos, ou eu polo menos, non me sei explicar se non teño un bolígrafo na man, ou alguén que se dedique, sea delineante ou aparellador. Temos esa costume de hai que explicar debuxando. Entón, claro, como explicamos a arquitectura moderna, que non a temos todos na cabeza tan clara, sin unha imaxe. E ainda por riba, que ao non ser daqui non podo dicirlles está nesta calle este edificio e tal. Entonces, bueno, o aprieto é gordo, esta garrocha. Tal. Entonces, bueno, como dicía Silvia, gracias a todos por estar aquí, gracias por o premio. E o meu traballo que fai é analizar a obra de Rodolfo Ucha Donate, un arquitecto ferrolán que introduciu a modernidade despois da Guerra Civil. Houve dous períodos de introducir esas obras modernas, esas matices en arquitectura moderna, e un deles foi iso, despois da Guerra Civil. Chegou aquí da man da cooperativa Nosa Señora da Luz, unha cooperativa de socios de Endesa, de traballadores de Endesa. Encargaronlle efectivamente dos edificios, un bloque lineal que non se dice desa calle, sei que está baixando por aquí, claro, sei un pouco tal. Que ten de moderno? Pois, ainda que parece mentira, as galerías, é algo moi tradicional galego, moi histórico, pero está metido nun edificio moderno, do ano 67, parece mentira. Os materiais, o sistema constructivo, ainda que isuse materiais modernos, están coas técnicas, perdón, están cos materiais de toda a vida, a ver, que me estou liando. Vamos allá. Xa digo, necesito dibuixar e necesito dibuixos. Utilizanse técnicas modernas, pero con materiais antigos. E ao revés, ao mellor os acabados son de materiais tradicionais, pero con técnicas máis modernas. Explicaba, dentro do que eran as diapositivas e os espacios, algo que nos parece obvio que estean as zonas de día e as zonas de noite separadas, e que poidamos facer o circuito por dentro da vivenda sen cruzarnos, pois eso tamén se tiña en conta nesta modernidade, que pudéramos dividir, pois se podíamos dar 3 pasos para chegar da cociña ao salón, que non déramos 5. Eso estaba mirado nesta modernidade e Rodolfo Ucha o tiña en conta aquí. Logo, os outros edificios que analizo é a urbanización, por chamarlle así, da rúa, esa chamase igual, Nosa Señora da Luz, non? A rúa. Rego do Campo. Ahora Rego do Campo, vale. Pois é que se aplicaba aquí unha especie de cidade-xardín. Era unha rúa de nova apertura e casiñas a ambos lados. Esa é Nosa Señora da Luz. Sí, vale. Pois era o que facía. Solo que a menor escala e con menos recursos. Oxe, bueno, tamén vou a protestar por isto, están moi cambiadas. Perdeuse todo o que era a esencia da idea original do arquitecto. E tamén se aplican as mesmas condicións de modernidade. Conclusións que, aínda que non as teñamos en conta, porque o mellor pasamos por diante e non lle damos importancia, no seu momento supuxeron como unha especie de representación do que eran os últimos avances en materia de arquitectura moderna e os últimos avances en materia de arquitectura de mínimos, de vivienda de mínimos, que víamos aí uns poucos anos que botaban as mans a cabeza, como vamos a vivir en 30 metros cuadrados? Pois aí tiñase en conta nesa época, nos anos 60. E, bueno, creo que xa non protesto máis, xa lles dou as gracias e que o disfruten e que nos vexamos dentro dun ano. Moitísimas gracias. Vame permitir quitar un momento a mascarilla porque senón paso un moi mal rato. Entregamos o premio. Perdón, isto vou botar. Coa emoción de protestar que non felicitei a Javier e a Rafa, Ángel, perdón, Ángel. Noraboa polos traballos, bueno, voy a decir noraboa polos premios, pero sobre todo polos traballos que prometen. E agora sí, xa vos deixo, que xa enchufei cámara. O xurado acordou otorgar
O segundo premio ao traballo titulado Intervencionismo e reforestación nos montes das Pontes, grupos sindicais de colonización, conflitos ambientais durante o franquismo. Neste traballo se analiza a repoboación forestal realizada nos anos 50 e 60 nos montes do Freixo, de Beso e as Pontes polo Patrimonio Forestal do Estado mediante un consorcio do Concello das Pontes e sen o consentimento dos propietarios dos terreos afectados. O xurado valorou a recuperación da memoria do pobo a través dun acontecemento conflictivo, a metodoloxía empregada e as súas conclusións. O autor deste traballo é Javier Barcón Vázquez. Vale, otra vez, siempre parece que somos los mismos. Muchas gracias a todos. Y yo el año pasado, cuando estaba hablando del trabajo que hice sobre el establo higiénico, animé a la gente, sobre todo a las Pontes, a que colaborara con esta revista, que por cierto, muchas gracias al Concello, por con esta revista conservar la memoria. A veces, realizando un trabajo, te lleva a otro, que no cuentas con él. Y cuando estaban hablando con José Luis Corral, que era el padre del dueño del establo higiénico, me comentó que tenía guardado unos documentos de su padre y que me los entregó. Dijo, a ver si puedes hacer algo con ellos. Entonces fue cuando creí necesario sacarlos a la luz. Eran unos documentos que cuando los empecé a ver no me lo podía creer. Y dije, tengo que hacer el trabajo sobre esto. Entonces mi trabajo lo empiezo hablando en el 56, cuando lo que era el ICONA, el Instituto de Reforestación, expropió unos terrenos que llegaron a ser 234 hectáreas en el Freixo, 72 en el de Beso y 731 en San Mamés. Se expropiaron, echaron a los dueños de los terrenos, a sus animales, no les tenían prohibido entrar para plantar pinos y otros árboles. La idea parecía buena, pero al final creó más pobreza, mucha hambre y mucho dolor. Entonces, toda la documentación es cronológica y va narrando cómo se hizo un sindicato vertical de aquella época, lógicamente, y entonces cómo fue protestando y empezando a reclamar que se devolvieran los terrenos. Entonces, toda esa documentación de cartas que se escribían, los peros que pone el ayuntamiento, el ICONA, el Instituto Agrícola, todo lo que era. Hasta que en 1980 se les devolvió los terrenos a los dueños. Eso sí, tuvieron que pagar 2 millones de pesetas por unos árboles que no había nada, porque en el trabajo me recorrí los terrenos, 4 pinos quedaron, eso no se dio nada, y encima tuvieron que pagar por algo que ya era de ellos. O sea que ese es mi trabajo, espero que os guste y, oye, pues nada, para el próximo año nos veremos otra vez, claro. Gracias. Finalmente, o xurado acordou outorgar o primeiro premio ao traballo Mulleres espontáneas, fragilidade humana e cópula carnal nas comarcas de Eume e Ferrol dos séculos XVIII e XIX. Trátase dunha investigación sobre os expedientes a mulleres que declaraban ante notario que estaban embarazadas fora do matrimonio. Este era un fenómeno exclusivo da legislación galega, polo que estas mulleres, solteiras ou viúvas, declaraban dito embarazo, é dicir, se espontaneaban e recibían un salvoconducto para que ningunha autoridade as molestase. O xurado valorou a orixinalidade da proposta, o estudo e detalle dos expedientes do Arquivo Notarial da Coruña, a fácil lectura e a coidada presentación. O autor deste traballo é o betanceiro Ángel Arcai Barral, historiador, traballa como arquiveiro e técnico de turismo.
Bueno, boas noites a todos, moitas gracias por vir aquí, moitas gracias á asociación por impulsar este tipo de proxectos, porque sí que teño que decir antes de nada unha cousa, e é que eu veño de Betanzos e ali participo de dúas experiencias máis ou menos similares. Unha é o Anuario Brigantino e outra é unha revista que facemos dende fai uns anos que se chama Casa dos Espellos, e que o que máis nos está costando precisamente é lograr ese traballo anual, de sacar todo en punto e de conseguir que autores participen e demais. Marisol, non sei quen eres, pero mereces unha estatua aquí no centro da vila, porque sacar adiante todos os anos este traballo sei todo o mérito que ten, así que as miñas felicitacións antes de nada. O segundo, para min, é especialmente motivo chegar hoxe aquí e escoitar falar de historia local, de escolas indianas e demais, porque levo moitos anos defendendo este tipo de facer historia que moitas veces choca contra esos grandes historiadores ou contra os grandes eruditos e para min, pois eso, ten unha maxia moi particular. No caso deste traballo, é a primeira vez que participo desta publicación de As Pontes, ten unha historia tamén, unha intrahistoria que me levou a estar hoxe aquí e é que eu fai uns anos nunha colaboración que fixen co Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento tiven que estudiar a historia das mulleres no século XIX. E coñecín un caso que era das espontáneas de Son Xoán de Río. Había 20 e pico mulleres que no século XIX pois pasaron a autodenominarse casi como as espontáneas dese lugar de Ourense. A min quedoume eso na cabeza e o ano pasado, traballando para outra persona no Arquivo Notarial da Coruña, buscando outra cousa totalmente diferente, isto que os traballos nos levan moitas veces dun para outro, saltando sin saber onde van a vir, pois descubrí un expediente dunha espontánea de Neda e chamoume a atención. Púxeme a ler o expediente, son expedientes moi breves, dun par de páxinas, e eu sabía destas 30 mulleres que había en San Xoán de Río e aos 2 días eu tiña para Neda 75 exemplos. Que pasaba en Neda? Por que había tantas mulleres que se espontaneaban, mulleres solteiras ou viúvas que se quedaban embarazadas fora do matrimonio? Pois aí foi onde empecé a tirar do fío e ao final acabei xuntando 555 expedientes de 555 mulleres que agora sí tedes que facer un viaxe mental, plantadevos todos no século XVIII, nunha Galicia rural, nun núcleo calqueira desta zona, destas comarcas do Eume de Ferrol, e pensade como sería a vida destas mulleres, como sería a súa vida, o seu día a día e como sería a súa sexualidade, porque o traballo vai diso. Estas mulleres preséntanse diante dun notario, diante da xustiza de toda a vila, para explicarlle por que estaba embarazada. Imaginad a situación, porque, bueno, había que ter certo valor para presentarse diante do notario e explicar quen era ela, quen eran os seus pais, de que traballaba, cantos anos tiña e cantos meses levaba embarazada, para posteriormente empezar a explicar os detalles de todo o que acontecera. De feito, bueno, teño algún amigo que me dixo que gañei o premio polo título que lle puxen, eso de fragilidade humana e cópula carnal, que era algo de amarillismo, pero, bueno, realmente é así. Vades a encontrar casos, espero estar aquí o ano que ven para volver a presentalo, pois como unha veciña que vivía aquí no camiño que vai a San Andrés de Teixido, que un día pola noite pasa un romeiro por diante da súa casa e ela convida a pasar. Eu xa vos digo, se pensamos na sexualidade dunha muller galega do século XVIII, o mellor isto chócanos, pero o que fixo esta muller foi manter relacións sexuais con este home, non sabía nin o seu nome, nin onde viña, nin quen era, quedou embarazada e así o foi a contar diante da xustiza local. Hai casos tamén totalmente contrarios, de violacións, de abusos, de moitos militares da zona de Ferrol que aproveitan a súa situación e incluso ir armados para parar a mulleres polos camiños, pero tamén vemos os casos contrarios, moitas mulleres que de forma libre deciden manter relacións sexuais con outra persona, quedan embarazadas, contan todo o seu caso e o que teñen que facer, isto de espontanearse, sirve tamén para que as teñan controladas. Elas teñen que nomear un fiador, que moitas veces é un familiar, que se vai encargar de vixialo e de poñer patrimonio, é dicir, todos os seus bens, para sacar a criatura adiante. O Estado o que buscaba con todo isto, ou as xustizas locais, o que buscaban era evitar o infanticidio, que o neno acabase en algunha inclusa ou que, como din tamén nos expedientes, se utilizasen hierbas abortivas. Entonces, desta forma, conseguíamos que o neno sobrevivise, que a muller máis ou menos tivese un cuidado e hai que estudialo todo isto pois con datos que ao mellor se nos escapan, pero que en Galicia hai unha gran cantidade de fillos ilexítimos nestes séculos XVII, XVIII e demais. Seguimos sendo unha das comunidades que ten unhas taxas de fillos de curas tamén bastantes elevadas. Entón, ao mellor, esa imaxe que temos da muller do século XVIII, de unha muller pois casta e sumisa, pois non teria que ser tan así. Así que, bueno, xa vos digo, ano que ven espero estar aquí, participar outra vez deste acto tan bonito e a ver que me contades de todas estas mulleres espontáneas. Moitas gracias. Moitas gracias. Pola miña parte, felicitar os ganadores, felicitar a Asociación UME por ese esforzo de divulgación do patrimonio
agradecer aos representantes políticos, sobre todo os que están hoxe aquí, ese apoio e, sobre todo, felicitar os veciños e as veciñas de As Pontes. Cada vez que veño se enche a Casa do Peso e iso significa que veñen a disfrutar do seu patrimonio, da súa rica historia. Como din na miña terra, a ver se nos vemos todos daqui nun ano. Gracias. Eu reitero o agradecemento pola vosa presencia, a presencia tamén dos membros da corporación, moitas gracias e espero que disfrutedes do libro e nos vemos tamén dentro dun ano. Moitas gracias.